Moitas das suxerencias ou das queixas que chegan non só chegan a través dos buzóns, sino que tamén a través das redes sociais. En este caso, un usuario cita certos proxectos que entende que non se levan feito e que si estaban prometidos de facer, e a verdade é que, vendo así un a un, podo indicarlle que todos están en proceso e que algúns serán unha realidade. El fala do aparcadoiro de caravanas, que esa é unha realidade e que terá que ter unha seguinte fase de mellora, que xa se planificará para desenvolver antes da época estival. O pabillón de Beluso é un proxecto que temos aquí detrás, ás miñas costas, e que está xa a piques de rematarse a súa rehabilitación. No centro de Beluso tamén estamos desenvolvendo, digamos, os proxectos para poder levar a cabo unha reforma urbana de calidade que permita que os veciños teñan un maior acceso ás súas vivendas e que poidan gozar moito máis deste espazo. O Parque Urbano Lugrís, do que tamén se ten falado moito, vai a comezar xa a ser unha realidade. Haberá ese traballo previo de licitación para despois desenvolver a obra e que sea unha realidade no primeiro semestre do vindeiro ano. As beirarrúas, dende Lapamán ata o centro de Bueu, é outra das realidades que van ser un feito nos vindeiros meses, xa que hai un proxecto da Xunta feito tanto en diálogo coa veciñanza como sobre todo co Concello. A Rúa Pazos Fontela é outro dos espazos no que moitos veciños falan de que non se fai nada, pero sí que indicarle que xa se avanzou en esta obra a hora de presentarse ao proxecto á Xunta de Galicia. A Xunta accedeu a financiar parte desa obra, polo que o vindeiro ano será xa un ano importante pois para levar a cabo parte deste proxecto.